A Xunta de Galicia anuncia 3 medidas estratégicas: a futura Lei de Saúde Pública Galega, un plan para impulsar preto de 12 millóns de metros cadrados de solo industrial ata 2030 e a ampliación da liña de comunicación cuántica entre Santiago e Vigo ata Portugal. O Goberno galego iniciou a tramitación da primeira Lei de Saúde Pública de Galicia. A norma busca reforzar a prevención, mellorar a resposta ante emerxencias sanitarias e impulsar hábitos de vida saudables. A Xunta abrirá agora un proceso de consulta pública antes de levar o texto ao Parlamento. O que fixemos foi iniciar os trámites para elaborar a primeira Lei de Saúde Pública de Galicia, con varios obxectivos. O xeral é mellorar a resposta ante os riscos sanitarios existentes e, sobre todo, ante novos riscos sanitarios que poidan surxir, establecer protocolos de actuación, reducir a incidencia destas enfermedades e, en xeral, garantir unha mellor saúde pública de toda a poboación. Esta lei vai implicar poñer a saúde no centro das políticas. Moitas veces se toman decisións que non son especificamente do ámbito sanitario, pero a perspectiva sanitaria debe ser tida en conta, reforzar os sistemas de vigilancia epidemiolóxica, promoción dos hábitos de boa saúde, alimentación, exercicio, benestar emocional, creación de contornas saludables nas actuacións públicas de obras públicas e reducir as enfermidades crónicas. A Xunta prevé habilitar preto de 12 millóns de metros cadrados de novo solo industrial ata 2030, cun investimento de máis de 440 millóns de euros. O plan dará prioridade ás zonas con maior demanda empresarial e incluirá novas actuacións en puntos como Morás, As Gándaras, Lalín ou Carballo. Aprobamos un plan que ata o ano 2030 vai supoñer a habilitación de 12 novos millóns de metros cadrados de chan industrial en Galicia. Insisto, ata o ano 2030, un investimento importante, 440 millóns de euros, localizados en lugares de alta demanda deste tipo de chan. Concretamente, a provincia da Coruña será a que máis metros cadrados sume de superficie, 4,2 millóns, a seguinte de Pontevedra, 3,2, Ourense 2,7 e Lugo 1,6. A previsión é executar unha trintena de actuacións. Algúnas xa están en marcha, están encadadas neste plan. Por exemplo, en Morás, en Arteixo, nos próximos meses entregaránse, poñerase a disposición para os que opten a el máis metros cadrados de chan industrial, no polígono As Gándaras en Lugo tamén, e no Parque de Xincio de Limia en Ourense, onde hai moitas empresas nestes lugares agardando que se completen os traballos para adoptar ese chan. E por último, Galicia ampliará ata Portugal a liña de comunicación cuántica entre Santiago e Vigo. A conexión chegará primeiro ata Valença do Miño e permitirá reforzar a seguridade das comunicacións e a protección de datos sensibles dentro da rede europea. Aprobamos ampliar esta liña cuántica que está tendida entre Santiago e Vigo para chegar ata Portugal. E ademais esta ampliación vai ser clave para seguir reforzando a ciberseguridade na Unión Europea, que é unha das utilidades máis claras de todo o que ten que ver coa tecnoloxía cuántica, ou que ten que ver coa ciberseguridade. Esta prolongación que facemos ata Portugal se vai facer en dúas fases. A primeira, que a que os acordamos, vai supoñer unha prolongación ata a fronteira portuguesa, ata Valença de Miño, entre Vigo e Valença do Miño, é dicir, 30 kilómetros máis desta liña cuántica. E a idea, este é un proxecto europeo, é que no futuro podamos chegar ata Lisboa. Medidas coas que a Xunta busca reforzar os servizos públicos, impulsar a economía e consolidar Galicia como referente tecnolóxico.